Foron case 3 horas de reunión que remataron sen avances, pero a terceira mesa de diálogo polo futuro de Ence sí que serviu para que o Goberno central descartara definitivamente a posibilidade de adscribir os terreos da Pasteira ao Porto de Marín. Las limitaciones jurídicas para que esto sea viable no han cambiado. Por lo tanto, no es una solución como no lo era en el año 2005 y además a mayor abundamiento se ha producido una sentencia, con lo cual intentar otra vez explorar esta vía para eludir en su caso la sentencia, cuando hipotéticamente sea sentencia firme, sería un fraude de ley, por lo tanto no es viable. Morán explicou que o Executivo Estatal fará un estudo para buscar localizacións alternativas para Ence dentro de Galicia. Ademais, ofreceu o apoio económico a Pasteira para montar outra factoría nunhas condicións que se negociarán nun encontro bilateral entre o Goberno central e o presidente de Ence. Hemos reiterado el compromiso de, si la empresa hubiere de acometer una inversión para una nueva reubicación que incorporase un valor añadido a su línea de producción, el Estado estaría en condiciones de acompañar financieramente a esa inversión, teniendo en cuenta que la prioridad, en todo caso, es la defensa de los puestos de trabajo. Pola súa banda, a empresa insiste en que a día de hoxe o traslado non é posible e que non existen localizacións alternativas en Galicia. Así as cousas, Ence asegurou que estudará as opcións que se plantexen. Cando esas hipótesis se convierten en realidades, pois xa falaremos, pero agora mesmo o único que hai son dous informes que din que o único sitio posible en Galicia é Lourizán, pero en cualquier caso nosotros seguimos trabajando y seguimos luchando por defender la legalidad de Ence en Lourizán e la legalidad de la prórroga. Tamén sentaron o Concello de Pontevedra e a Xunta de Galicia con posturas radicalmente opostas. Mentres que o Goberno local insiste en que o traslado é a única opción viable, o Executivo Autonómico defende a adscripción dos terreos de Ence ao Porto de Marín. Eu aquí o que vexo en inmobilismo é na empresa e na Xunta, que son os que teñen que ter interés en seguir producindo e que son os que teñen competencias en ordenar o territorio. Non ten competencias o Estado en ordenar o territorio, senón a Xunta. O que fixemos foi remitir unha solicitude dun dictamen ao Consello Consultivo e logo, bueno, pues, en base ao que dictamine, pues, se actuará en consecuencia. A única alternativa que hai é que Ence sigan en Lourizán. A Xunta de Galicia agarda coñecer o pronunciamento do Consello Consultivo sobre a posibilidade de adscribir os terreos da Pasteira ao Porto, un informe que dende o Estado xa recordaron que non sería vencellante.